Ai. Vai abrindo o caminho para ele, ali. Estão nas obrites. Mira o que é assim passar aqui uns dias, é? Sí, arriba está a esquerda, Ricardo. Hay que cuidar con las cepas. No sabemos qué hay, ¿no? Niño, no, vaya a ser, está feito esto, sí. Buah. Sí, mira, aquilo vamos, sí, máis para a dereita, até seguir que dolos, Non, para a dereita non, que chocei xa. Sí. No, pero, para. Por iso xa non pasa. Sí, pero, quieto, aí polo que está, la madre. Como está isto? Agora vamos muy pouco tempo, Bueno, parece tempo, parece que máis me cago en Dios, como está. Hai que ir con unha katana, me cago nos santos, como cerran os caniños en, poñe 4 meses como máximo. Como cerran, Se quer ir para a esquerda ou para a dereita, como queiras. Sí, non, de frente complicado. De frente complicado.